Benres, e de novo toca sair a recoller cabichas. Esta é unha nova xornada dentro da campaña de voluntariado medioambiental que estamos desenvolvendo no Concello de Ourense, pois para evitar que os cidadáns, as cidadáns, pois boten cabichas na rúa. É moi contaminante e ademais pois empeora, por suposto, a calidade de vida pois de todos os demais veciños e veciñas. Levan xa varias saídas deste tipo, así que moitos xa coñecen o seu traballo. Trátase dunha campaña de concienciación que xa está tendo resultados. A valoración pola nosa parte é boa, aínda que non hai que perder a esperanza nin deixar de traballar, porque hai que continuar. A valoración xa che digo que é boa, porque se ve na cidadanía que están moi concienciados, cada vez todos os venres coincide moita xente que xa te veo o venres anterior e que dice, mira, pois oye, a verdade que pois abriches os ollos e fixechesme entender que non se pode ser así, ou pola simple vergoña xa levan un cinceiro portátil. Queda moito traballo por facer, un traballo que ten que ser constante e que se basa na interacción coa xente.